Quero que me faledes un poquinho o proceso do himno. Como surxen as ideas, como conseguides ter esas letras para intentar chegar a todo o pobo, e, bueno, a todo o concello, así que... Quen quere empezar? Empeza ti. Bueno, pois veu a xunto miña o señor Cepas e me dixo que tiñan ganas de facer o himno polo centenario e que pensou en nós, porque aparte, como xa éramos da Estrada, e eu, non o pensei moito en ese momento, dixen sí, pois veña, pa diante, tamén un pouco porque sabía que contaba con equipo, porque ao final aquí somos todos un equipo. E nada, eu que fixen, miña labor foi sobre todo coller información, falei con xogadores de outros anos, con directivos, cos xogadores da hora, vir os partidos para ver tamén un pouco o ambiente. Entonces eu collín toda esa información, resumina, ya pasei aquí a señor Antón Merallo, que foi o que lle dou a volta bonita a letra e plasmou no, bueno, eu creo que, do meu punto de vista, eu creo que mellor incluso non podría haber quedado. Vale. A ver, si, efectivamente, ela fixo, bueno, primeiro nos coordinou, non? Era quen nos coñecía e tal, e tiña o contacto e cada un, bueno, pois por sorte ou por desgracia temos unhas facetas millores que outra, obviamente. A músico, ao noso compañeiro Paco, dos que estamos aquí, non hai quen lle gañe, ten a cabeciña e a formación para o que foi musicala, e eu, bueno, pois un poquinho co tema da letra, da miña formación e con filoloxía xa teño traballado e tal, e polo que ela me contou, non? Despois de falar co clube, o interesante aquí no centenario era un poquinho, pois agradecerlle o que é o estradense, non? Que, fin e ao cabo, é o clube da Estrada, o clube desta terra, desta vila, desta afición, non? E por sorte, a filosofía, despois de falar con eles e tal, é dun clube destes, como digo eu, de antes, se ten 100 anos por algo, non? Deste fútbol de domingo, de sábado á tarde, de afición, de bancada, de siareiros, de berrar no campo, non? E entón, ao final, eu entendía que a letra tiña que ir nese sentido, non? Era, creo que o clube o que pretendía con isto, o que nos deu a atender e o que tal era esa comunión coa afición, non? Porque un club sen afición non é nada, ou é unha empresa ou é un clube, quer decir, non hai outra, non? E creo que aí o estradense traballa máis nesa línea, non? Eu, desde logo, sempre digo, os directivos dun clube como este son máis dos que perden que dos de gaña. Isto non é o Madrid, non é o Barça, non é tal, non? Entón, esa comunión coa afición, como a plasmamos o escribir? Pois buscamos un poquinho os estereotipos do que hoxe, do que entendemos que é a Estrada, non? E do que entendemos que ten que ser o clube da nosa vila, do noso pobo, non? E, bueno, a letra xirou un poquinho nesa línea, xa o vedes que casi todo fala de que, claro, o propio título, Somos Alento, non é que nos alentemos a nosa afición, ao revés, non? Que o clube existe e se move gracias ao alento da afición, non? Que somos a fe da nosa xente, decimos no clube, no himno, non? E ven deso, non? De que existimos por e para a Estrada, non? E entón, nese sentido, creo que foi fácil facelo, entre comillas, porque a Estrada outras cousas non, pero ten cousiñas moi claras cando falamos do salmón, das bestas, da madeira e do campo, porque a Estrada é agraria e rural e é un orgullo tamén, non? A parte da propia industria da madeira, e entendíamos que o club tiña que estar vinculado a eso, e a letra xirou ao redor deso, a parte, bueno, que polo traballo de recollida de Azu metimos algún guiño, non? Como dixemos na prensa no momento e tal, deste aficionado e tal, socio que era cego e que viña, claro, hai cousas que eu creo que cabe ben destacar desde a parte humana do clube, non? E sobre todo eso, que os propios xogadores o que nos decían é que era un clube que era familia, non? E bueno, o máis bonito foi facelo un poquiño, pois, sentimental, non? Falando en plata, ainda que non somos xente que nos gusta o rock e tal e cual, pero a patata tamén toca nestas cosas, non? Un hino dun clube do teu pueblo e que fai 100 anos, joder, que é unha pasada, non? E encima ahora mismo xogando genial, pois tiña que ir nesa línea, non? Entón a letra foi unha homenaxe á afición que eu entendín que era o que nos pedía o clube, non? E despois, claro, despois tocou musicala, non? Que isto xa é cousa de Paco, pero bueno, polo que a min me toca Azu no tema da letra, eu creo que foi por aí, non? Sí, e efectivamente
musicalmente non dudei en contar co señor Paco Guerra, porque penso que fixo un traballo moi bo, pero que nos conte o que lle costou facelo. Bueno, a ver, eu tan pronto, claro, o primeiro era ter a letra comigo. Unha vez que tiven a letra, claro, a miña idea era intentar compatibilizar o antigo co novo, non? En ese caso, o que tiven claro é que teñamos que basearnos nun ritmo galego típico de aquí. Entón, claro, pensei nun ritmo movido e o primeiro que se me veu a cabeza é o da xota. E a partir do ritmo da xota, claro, creo que necesito un himno. O himno que necesita que a letra sexa recoñecible e que a melodía sexa fácil de cantar, non? E entón, a partir de aí, intentando mesturar o antigo co novo, pois bueno, evidentemente axuda o tema de ter guitarra eléctrica, de ter batería, de ter baixo. Entón, por aí, tirei un pouco para un tema un pouco que sexa pop rock, non? E bueno, buscamos unhas melodías así, que lle foran tamén axeitadas, que traballei con eles. E bueno, armonías sinxelas, penso que adecuadas para o asunto, e aí foi xurdindo todo. Tamén axudou ter uns músicos impresionantes. E o técnico. Do mellorciño da estrada, o técnico Fernando Campos, que tamén fixo un traballo maravilloso. Bueno, o resultado, habedelo ver o sábado. Sempre nos poden correr a gorrazos, pero non sei, a intención é que lle guste a todo o mundo e o corazón fíxose, non? Sí, por suposto. Sí. Sí. Quero que me faledes un poquinho por encima de cantos meses se está a falar de traballo. Porque unha cousa é, ao final, verse plasmado 4 minutos de vídeo, 4 minutos de canción, pero de cantos minutos, de canto tempo... Tan vertido. Home, primeiro está o teu traballo, non? Correcto. Desde o mes de, non sei, foi no verán. Foi polo verán, cando empecé a quedar con a xente de vir a ver os partidos e ir recopilando esa información para despois eu poder pasarlle a él e que lle dera as súas voltas, porque ao final unha canción son 4 minutos, pero leva... Creo que algo lle quedou claro, Sí, leva sí. Non é tan doado como parece, porque hai que dar moitas voltas de que porque a letra escrita e lida sonaba moi ben, pero iso despois hai que empastalo cantando. Entón, de feito, algún retoque lle houve que facer, sí, claro, para que se dera cantado mellor, máis fácil. É que os compositores somos uns son Tamén, repugnantes. tamén, Os letristas iso tamén. E bueno, pois ao final foi un traballo de uns cuantos mesiños. Sí, home, ela xa, cando nos lo dixo hasta que eu empecé ca letra, igual pasou casi 2 meses, porque fuche xuntando mes e medio e tal, e me dixo, temos que ir facendo a letra porque o tempo, a ver, o clube tiña unhas datas, é normal, nos temos outros traballos tamén, non? E o compositor en concreto, casos de música, hai que darlle tempo porque sabíamos e éramos conscientes, porque todos vemos desto, que o traballo de máis tempo iba a ser o del, porque ao final ten que musicalo todo, ten que pesar cada instrumento por separado, ten que tal e xuntalo, non? Pero xa que a tontería non é tontería, pero para buscarlle a letra, buscarlle tal, entre que ela che vai buscando as cousas, primeiro faz un texto que pegue todo o que falamos, de aí hai que recortalo para que quede para unha canción, quero dicir, o que tú sacas aí, podíamos facer un libro, non? Porque e supoño que habrá xente que nos dixo cousas que dixe, por que me sacades isto, por que me sacades lo outro, non? Ás veces busca sintetizar en 4 minutos 100 anos de historia, esa é a realidad, non? E a letra é a que conta o conto, non? E despois a música ten que adaptar ese conto a algo que nos entre a todos, non? Quer dicir, o problema non é quedar aquí de foi un traballo de hostia, pero bueno, é que ten un proceso que leva a eso. Entón, primeiro creamos un texto básico, non? Donde metimos todo o que pensábamos, non?
E ele decía, non, é que os do club din isto, os xogadores din isto, pero que todo non pode ir. Entón vas collendo o que entendes que tal. Despois, tes que facer a rima e unha métrica que sirva para o que di Paco, para que se recoñeza fácil, para que memorices, para que te sintes identificado, e con esa tontería, o sea, o que foi axustar a letra para cantar, que logo tuvemos que reaxustala, porque unha vez que cantas, reaxustas, dirás tú, son un burrazo, pero vou meter 3 días, así, solo facer, despois unha vez que tes o texto en bruto, facerlle o que sonían as coplas, porque como ben di Paco, quixemos xogar, aínda que sona ahora por rock, a que eran coplas, algo tradicional, non? Algo que o pobo identifique como propio, que ben sei que despois o traballo máis extenso foi o del, non? Pero aínda pasamos, eso, fixen a métrica, 3 días, diño unha volta, non lle din outra, despois volvimos a falar, cantámolo, e claro, xa así máis sensible e tal, e tes que adaptar tamén a letra, tuvemos que quitar algunha palabra, poñer outra, para que o ritmo quedara aí, non? Entón xa solo coa letra nos levou un tempiño e entendo que unha vez que pasou a facer a armonía, a musicalizar, a pensar nos grupos, que eso xa te explicará mellor el, explicar as partes dos instrumentistas, non? Pois xa leva tal, e sempre, joder, que o clube entrar ao rollo. Eu non sei cantas versións sei da letra a cepas, pero foron unhas cuantas hasta que vimos todos o que queríamos, non? Dentro do que se pode. É imposible metelo todo, non? Pero, bueno, concentrar o máximo posible o que este clube significa pa Estrada, non? E despois, home, eu digo que Paco debería explicar o proceso musical que ainda ten máis injundia. Non, a ver, a letra, o estar tamén feitiña, a min sacoume traballo de enriba. Porque eu iba con unha idea, non? Bueno, a ver como é a letra e tal. Pero despois a letra, a verdade é que se adaptou de maravilla ao que eu tiña pensado. Entón, a verdade, sempre que compós música para unha letra, o que máis traballo leva é a idea. Non, a idea. O básico, é dicir, como queres facela, como queres que se desenrole, por onde queres pasar, non? Porque as armonías que queres facer, se queres facer máis sinxela, máis complicada. Iso é o que máis tempo leva. Unha vez que iso tes claro, a verdade é que o tema da instrumentación é moito máis doada. Porque, bueno, cando ti te dedicas pois a iso a instrumentar, non? De tes esa idea, oye, pois a guitarra vai facer isto, a guitarra eléctrica tal, a batería me gustaría que fixéramos cortes aquí, non sei que, o ritmo un pouco máis, incluso o tema do baixo, o tema do tamboril, o tiña clarísimo desde o principio, non? O tema do bombo, que ao final mesmo fixo a batería porque lle quedaba moi ben. Todos esos despois son extras, non? Maneira de como unha vez que tes a idea sempre ten que pasar estas cousas. Eu teño silencio, Sí, a mí esqueceuse. Perdón. Unha vez que tes a idea, o resto é moito máis doado. E bueno, tiven que quedar con eles para buscar o tono principal axeitado para que lle fora ben as voces e tal, porque evidentemente os instrumentos, as voces te dalles igual, pero para eles era importante buscar a tonalidade axeitada que vos permitira pois cantar con poderío, non? Como digo eu. Sí. Sí, eso pode dar fe Euzal, que nos escoitou. Sí. Que nos escoitou as voces a tonalidade. E bueno, foi o que máis nos costou adaptarnos a esa tonalidade e buscar a tonalidade axeitada para eles. Foi casi o máis problemático, ¿no? Empastar as voces e o tono, sí. Pero bueno, un traballo bonito, feito con moito agarimo e... Tamén foron semanas. Foron semanas, claro. A verdad que eu non contaba dispoñía de moito tempo ao principio cando tal, porque bueno, se xuntaron un montón de cousas, non? Xuntouse o tema do Salmón Rock que viña aplazado desde maio pola previsión de choiva. Entón, claro, non dispoñía de tanto tempo tendo en conta para presentalo agora en decembro. Pero bueno. Non, e que todos temos chollo. Sí. Pero hai que sacarlo tamén. Ben. Pero bueno, porque os músicos que tivemos, a verdad que hasta o propio Fernando nos lo dixo na grabación. É unha maravilla, chegas ali o estudo de grabación pum, faz 2 voltas e xa está.
E os cantantes estupendos. Sí, os cantantes foron os que tuveron máis problemas e tal, pero o resto non. Pois moitas grazas. A ti. Algo máis que añadir que te... Non o... Cara, eu só Esperamos que lle guste a toda a afición. Sí, por favor, que lle guste que... Aparte de que Eso é o máis afición, importante. me gustaríame darlle as gracias a directiva, porque ao final, aínda que saleu de cepas, tuveron que aprobar o resto, darlle as gracias por haber confiado en nós, porque confiaron cegamente, Sí, porque pudemos facer... que podría haber... Eu creo que o resultado é bo, a xente que non lo comenta por ahora, pois, que veo a letra e, bueno, que escoitou, xa como vai a ser, lle está gustando e esperemos que o resto do mundo, pois, lle guste tamén. Sí, que non pensen que non temos un poquinho de medo, porque isto é unha cousa que Sí. ten unha responsabilidade, Estamos falando dun club centenario que na propia provincia non encaixa moito e ainda por riba ahora mesmo se está indo de puta madre no futbolístico, perdón pola palabra, e hostia, a xente ten que sentirse identificada co que nos fixemos e eso é o primeiro que queremos, non? Que si se fixe foi por amor a esta terra e a este clube, non? E sobre todo e ante todo, e esperemos pois que acades Ai, me positivo, facen non? chorar, Que chegamos ao objetivo, que é importante, non? Que, o sea, o máis importante para nós é que algún día os coitemos cantar no campo sin ser nos os que cantan. Eso é que o fixemos ben. Sí. Está claro. Correcto. Non hai cartos, nin festa, nin nada que pague algo así. Bueno, a letra é pegadiza, así que hai que decirlo que se che mete na cabeza é repetitiva. Así que algo ben se fixo aí. É a intención. Pois esperemos. Pois nada. Entonces, nada iso. Gracias a Moitísimas directiva. gracias ao club e por Gracias darnos esta oportunidade. a todos os que fixeron e aportaron e participaron. E ese coro, que tivemos Ese tivemos coro, un coro tuvemos estupendo. ese coro estupendo. Esa rapazada que veu cantar ali estradense que... Tuvemos outro coro que non sale porque non hai imaxes, pero tamén agradecerlle a toda esa xente que veu para facelo e sin máis.